objetivo fundacional da compañía a atención a máis ampla audiencia, favorecendo activamente a difusión cultural, intelectual e artística, que para cumprir mínimamente o seu objetivo, a Compañía de Radio e Televisión de Galicia deberá fomentar a produción audiovisual propia da Galiza e, ante a inminente vulneración de tales principios que supón o pretendido silenciamento do programa Planeta Furancho na grella da Radio Galega, nós, profesionais do sector musical galego, usuarias e radiovintes, exiximos 1. Rectificación inmediata por parte da dirección da CRTVG e a permanencia en antena do Planeta Furancho. E non só, xa que toda vez aberta a caixa de Pandora pola inobservante e prevaricadora dirección actual da compañía, exiximos ademais un horario máis acaído para algo que é central nas nosas vidas, desfrutar en liberdade das nosas músicas e na nosa lingua. 2. Emprazamos a reunión urxente dos representantes da Asociación Músicas ao Vivo cos responsables da programación e ou altos cargos do ente, para trasladarlles o noso malestar e o de gran parte do sector polo tratamento da música na CRTVG e, en concreto, a falta de programas dedicados á música galega e á música ao vivo. 3. Exiximos tamén a volta inmediata do que consideramos foi un paso de xigantes para a difusión da música deste país. Referímonos ao programa aberto por Reformas. 4. Ademais dos dous programas mencionados, exiximos un programa de carácter rotativo nos estilos musicais e nos seus presentadores, gestionado por a Asociación de Músicas ao Vivo. 5. Por último, e non por iso menos importante, demandamos o estricto cumprimento e atención á lei de creación da CRTVG, cumprindo así a finalidade principal que impulsa ao ente do ente. Notificámoslle que artellaremos accións de protesta consensuadas para porlle freno a esta situación no ente público canto antes. Advertímosles xa que a nosa proposta pasa por tomar a radio e os seus micros, pois son nosos, non seus. Para nós, como músicos, tanto profesionais como aficionados e como audiencia activa, é fundamental e conforme a dereito ter acceso a canles de difusión públicas. Anunciamos que desde xa coordinaremos cos medios libres, alternativos, comunitarios e municipais para difundir e facer valer as nosas demandas. Continuaremos a encher de vida estes medios independientes e a facer que medren, facendo programas neles e apoiando as canles de difusión dos mesmos. Ademais de apoiar os existentes, apoiaremos que se construan novos medios de difusión cultural na nosa lingua. Proclamamos a nosa firme disposición a exercer o dereito á desobediencia civil no tocante aos recortes dos nosos dereitos humanos, como é o dereito ao acceso á cultura e á información en toda a sociedade que se pretenda libre, xusta e democrática. Achamos que o ser humano é esencialmente creativo e artístico. Sabemos que se pretendemos vivir en base a iso, compre facela nós mesmas, sen o permiso seu para ser libres, senón máis ben coa súa obediencia de vida, pois o povo é quen máis ordea. Aínda están vostedes a tempo. Recúen e salven a cara, que debía terlles caído hai tempo xa de vergonza. Na Terra, a 23 de maio de 2015.